Benvidos a Lugo de Norte a Sur, o espazo da Fundación Tico que percorremos a actualidade da provincia e que conta coa participación de alumnos da nosa Escola de Imaxe Son na súa realización. Abrimos hoxe a información semanal con Terras do Miño, que cumpriu o mércores 10 anos da súa declaración como reserva da biosfera pola UNESCO. Vemos outros asuntos en titulares. Comezamos. Os abogados lucenses concentráronse este venres diante dos xulgados contra a nova lei de taxas. E falaremos de outras taxas, as municipais, xa que das principais cidades galegas, Lugo é de media a que menos cobra polos impostos locais. O Lobo achegarase a Lugo do 23 ao 25 de novembro co terceiro Congreso Ibérico do Lobo. Prestixiosos expertos europeos presentarán na capital e en primicia as últimas investigacións sobre este mamífero tan presente no noso entorno natural. O Yard Bombing é unha das actividades que promove o Concello para o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. A Praza Maior cubrirase con 20 kilos de lá morada o vindeiro 25 de novembro. Sarria será hoxe o destino ao que nos achegaremos no espazo do noso camiñante especial Xoán de Muxar. A Festa da Castaña do Caurel celebra o seu 25 aniversario coa degustación de máis de 700 kilos deste froito. A comarca de Quiroga é unha das de maior produción e calidade de castañas de Galicia. O 7 de novembro de 2002 a UNESCO incluía Terras do Miño na Rede Mundial de Reservas da Biosfera. Foi a primeira de Galicia. En este tempo, a Deputación investiu 15 millóns de euros coa aportación de fondos europeos para impulsar o desenvolvemento socioeconómico desta reserva e dos Ancares. Actuacións coas que se crearon 420 empregos directos e indirectos a través das marcas Lugo Sabe, Lugo o Dous. Coincidindo co aniversario de Terras de Miño, esta semana presentouse o libro Ruta Botánica polo campus de Lugo. Este carballo americano, case centenario, é un dos emblemas da Ruta Botánica polo campus de Lugo, un dos enclaves da Reserva da Biosfera Terras do Miño. A reserva ten un interés fundamentalmente nos ecosistemas naturais, o máis importante que ten é o río e os humedais como vertebrador da propia reserva, e o campus hasta certo punto é unha continuidade dese corredor fluvial, dese paseo fluvial que temos ao longo da cidade de Lugo. O itinerario de 2 kilómetros de lonxitude descríbese nunha guía catálogo presentada este mércores, día no que se cumprían 10 anos da declaración da UNESCO. Un elenco, un conxunto variado, diverso, de botánica forestal, de botánica agrícola, de botánica ornamental. A efeméride deu pé a facer balance dos beneficios de contar na provincia con 3 reservas da biosfera. Por diferentes camiños, polo camiño do mundo da economía, a través da creación de empresas relacionadas co medio ambiente, ca creación de empresas no entorno rural, ca divulgación e ca comercialización de produtos que saen dese medio ambiente a través da rede de internet, en definitiva a través de actuacións como a promoción de marcas como Lugo Sabe, Lugo Dous, o amparo dos fondos europeos. O valor que ten ter determinados espazos, neste caso na provincia de Lugo, como reservas da biosfera, porque supón o recoñecemento fora das nosas fronteiras precisamente do que temos. A colaboración entre a Universidade de Santiago e a Deputación fixo posible a edición do libro que recolle a riqueza botánica do campus, dirixida tamén aos seus estudantes. Moitas veces pasas por aquí e non coñeces moitas cousas, non? Entón, pareciunos unha boa oportunidade para coñecer a ruta, mas coñecer un pouquiño máis as especies arbóreas. Estamos nunha comunidade que históricamente ten moita importancia na natureza e aquí penso que tamén é importante coñecer o noso entorno. Un percorrido do que gozaron os autores da Ruta Botánica, esta vez con ela nas mans. A Comisión de Xustiza do Congreso dos Deputados aprobou a finais de outubro o proxecto de lei que recolle unha subida das tasas xudiciais para poder percorrer unha resolución aos tribunais. O incremento vai dos 60 aos 750 euros. A medida conta co rexeitamento generalizado de profesionais e cidadáns, o considerar que provocará a indefensión xurídica dun amplo sector da sociedade o incrementar os gastos nos procedementos xudiciais. Este abogado chega ao xulgado mindoniense cunha demanda baixo o brazo para un xuízo verbal pola débeda dun préstamo. A nova lei de taxas deixaría ao seu cliente sen a cantidade que reclama. Para reclamar 4.000 euros le va a suponer en primera instancia una tasa de 150 euros al ser un juicio verbal
y si hay que recurrir en apelación a la audiencia, pues son 800 euros en el recurso de apelación. Es decir, que estamos hablando de 950 euros, siempre y cuando no haya condena en costas, porque podría darse el caso de que no hubiera condena en costas, con lo cual las 4.000 euros que supuestamente iba a recuperar, pues se le van a quedar en cero prácticamente. Outro exemplo, se recorremos unha multa de tráfico por infracción leve, sen retirada de puntos, a taxa sería de 200 euros, o dobre da sanción imposta. Que es una tasa que además no es recuperable y por lo tanto te compensa pagar la multa, entre otras cosas porque te hacen la rebaja del 50% por el pronto pago, con lo cual la multa de 100 euros te quedan 50. A subida das taxas xudiciais afecta ao ámbito civil, o contencioso administrativo e a segunda instancia no social. Sobre todo nos tiempos que corren, en el momento que corre de mayor crecimiento del desempleo, que para ir a la justicia, a los juzgados de lo social, sea necesario pagar unas tasas previas, me parece que no es normal. La gente que no puede pagarlas es la que realmente se va a sentir perjudicada. Los de arriba no les van a preocupar demasiado. Se va a incrementar los gastos, lógicamente, para poder litigar, y hemos pasado de que solo se ponían tasas a las personas jurídicas, es decir, a las empresas con una economía importante, ¿no?, con un volumen de facturación importante, a aplicarse a cualquier persona que pretenda acudir a los juzgados. Desconxestionar os xulgados e recadar fondos para a xustiza de balde son obxectivos da lei que non convencen os profesionais do dereito. Asuntos del juzgado se eliminarían dotando a los juzgados de más medios económicos, de más personal. Lo que no se puede hacer es gravar al ciudadano a mayores de los impuestos que ya paga con una tasa. La demanda de justicia gratuita se va a incrementar o duplicar y el Estado va a gastar mucho más dinero. En contra das taxas e en defensa dos cidadáns, os abogados lucenses se concentraron este venres diante dos xulgados convocados polo Consello da Avogacía Galega. E seguimos a falar de taxas, neste caso das municipais. Lugo é das 7 grandes cidades galegas a que soporta a menor carga fiscal. A cabeza sitúase Vigo, que a diferenza da capital lucense cobra 200 euros máis ao ano por familia na suma da auga, recollida de lixo e outros conceptos básicos. E nisto a superficie e o número de habitantes non influe, xa que a segunda cidade galega cos tributos locais máis altos do ranking é Pontevedra, con 15.000 habitantes e 200 km cadrados menos que a cidade amurallada. Os lucenses somos os galegos que menos pagamos polo autobús urbano. Mira, me parece que son 64 céntimos, pero que sempre pago con la tarjeta, pero hoy no tengo. Un prezo que nos parece razoable. Por 64 céntimos no voy andando, prefiero cogerlo. Cando utilizo con tarjeta cidadá, e bueno, non me parecen tampouco que señan excesivas. E son menos excesivas se as comparamos coas principais cidades galegas. Na Coruña e Vigo superan o euro por viaxe e os ferroláns, que son os que máis pagan polo servizo, aboan polo billete 1,45 euros. Caro, vamos, porque estamos acostumbrados que aquí en Lugo pues, é barato. Porque a verdade é que a tarjeta do bus pues, moito máis barato. Tamén pagamos menos noutros impostos municipais básicos. Por exemplo, botar a basura custolle a un lucense 85,20 euros ao ano, 35 menos que os que máis pagan, que son os ourensáns. E a diferenza aínda é maior na retribución da auga. Dos 124,08 euros que asume un lucense, máis do dobre, 223,20, é o que ten que pagar un vigués por este servizo ao ano. Aquí é cada 3 meses. Cada 3 meses é ben, porque además da agua está a basura. Non sei máis que. Agua, e basura. E cada 3 meses, pois mira, a mí non me parece caro. Pagamos menos, pero suficiente. Aquí dicen que a agua que está máis barata. É máis barata aquí. Agora que tudo está caro, está. Como cidadá prefería que costara moito menos todo, e máis nos tempos que corren, claro. Iso sí, o que está claro é que non pagaremos máis, xa que o Concello conxelará os impostos para o 2013. Lugo será a sede do terceiro Congreso Ibérico do Lobo, que reunirá na capital os mellores investigadores europeos para presentar en primicia as últimas investigacións sobre este mamífero. As xornadas, organizadas pola Asociación Galega de Custodia do Territorio co patrocinio da Deputación, terán lugar do 23 ao 25 de novembro na Facultade de Veterinaria. Desde a Fundación TIC tamén colaboramos neste evento, que gravarán bolseiros e profesionais desta casa para a realización dun DVD.
O lobo desempeña un papel fundamental para o equilibrio biolóxico dos nosos ecosistemas. Pero é posible a súa coexistencia cos intereses económicos no medio rural? Nós si creemos que é posible. En Unións Agrarias non estamos en contra do lobo, pero si dos danos que produce. Sería moi insolidario para a xente que vive do sector primario, sobre todo a gandeiría e a agricultura, pagar os danos que produce o lobo. A prevención destes danos será precisamente obxecto de análise en Lugo no terceiro Congreso Ibérico do Lobo que se presentou esta semana na Deputación, institución patrocinadora das xornadas. Que se vexan as diferentes investigacións que se realizan para que se poida mellorar na súa conservación, pero que tamén na súa xestión, que produza menos daños na gandeiría ou que eses daños se poidan determinar correctamente se son de lobo ou se son de outras especies. É que este mamífero visto sempre como o malo do conto pode ser un gran aliado na gandeiría, xa que a meirande parte das súas presas son animais salvaxes como o cervo ou o xabalí, evitando a excesiva proliferación destas especies. Por exemplo, que con máis fauna salvaxe, que hai moito problema, que é o jabalí, pois sí que pode producir un equilibrio, porque o lobo sería que come o jabalí. Entonces sí que podería que equilibra esa, que non se desmande a fauna, outras especies, non? As xornadas desenvolveránse do 23 ao 25 de novembro. En elas daránse cita aos mellores investigadores de Europa sobre a especie, como Luigi Boitani ou Claudio Silleiro. As prazas están limitadas a 200 e os interesados xa poden solicitalas na web que ven na pantalla. Una de las muchas presas naturales que a buen seguro le resultarán. Concursos como este de cestería con telas de reciclame dá comezou a segunda tempada dos obradoiros do Centro de Artesanía e Diseño da Deputación que se celebran en toda a provincia. 120 persoas profundizan en técnicas de aprendizaxe como cestería, xoiaría, confección en coiro, textil, cerámica, vidro ou forxa. Un total de 14 obradoiros cunha duración de 500 horas. Por primeira vez, os cursos impártese tanto en Lugo como noutros concellos da provincia. A Fundación TIC entregou este mércores á Xunta de Cofradías de Lugo o DVD que mostra as imaxes da Semana Santa lucense e que gravaron e editaron os bolseiros da Escola de Imaxe e Son de Lugo e persoal técnico da Fundación. Este traballo foi posible grazas ao convenio de colaboración suscrito entre a TIC e a Xunta de Cofradías de Lugo. O presidente da Deputación fixo entrega destos exemplares ao máximo responsable desta xunta, Ramón Basanta. Antas de Ulla celebra este sábado a primeira foliada de Seoane cunha mostra artesanal dos oficios da comarca e talleres gratuitos, entre outras actividades. Ademais da compaña de distintos grupos de música que amenizarán a xornada. Trátase dunha iniciativa de diferentes asociacións do municipio como Fiandeirantas de Ulla, en a que participa a Deputación de Lugo. O obxectivo da mostra é dinamizar a economía da zona e poñer en valor os seus recursos. Do 10 ao 17 de novembro, solistas e bandas de varios países daránse cita na capital lucense no 22º Festival de Jazz. 17 concertos en 4 escenarios distintos. O festival, un dos de máis soleira de Galicia neste xénero, está organizado pola asociación Escobillás, coa que tamén colabora a Fundación TIC. Pablo Castaño Septet, músico galego, será o encargado de inaugurar o sábado este ciclo de jazz. Pero tamén pasarán polos escenarios lucenses outros artistas como Kind of Cow, The Last Minute Experience ou Alberto Vials Cuarto. Este é un dos partidos do Azcar contra o Zamora, pero o próximo mércores o equipo de fútbol sala de primeira división non se enfrentará a outro profesional, senón a un grupo de reclusos do cárcere de Monterroso. Trátase dunha colaboración entre o Azcar e o centro penitenciario que se celebra dende fai 11 anos dentro das actividades sociais do clube. É unha forma de reinserción que propón o cárcere a través do deporte. Calcetar por unha boa causa, neste caso para solidarizarse coas vítimas que sofren violencia de xénero. Aínda que non é o único apoio co que contan estas mulleres, os deportistas lucenses tamén están con elas. Son as propostas do Concello de Lugo para celebrar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Os grafitis non son a única decoración reivindicativa para unha cidade. Dende os Estados Unidos chega o yarn bombing, que propón cambiar os sprays por la, espitas e ganchillo.
Esta é unha das actividades innovadoras do Concello para implicar aos lucenses na loita contra a violencia de xénero, pero tamén serve para reivindicar unha actividade tradicional como a calceta. Quixeron facer que a xente se interese un poquinho máis pola calceta, porque como o momento este é moi moderno, para que non pense que a calceta e o ganchiño é unha cousa super antigua, que é unha cousa que podes facer cousas modernas e moi bonitas. Nesta proposta mestúrase a experiencia das aboas con xente máis nova, que dá os seus primeiros puntos. Sí, é a miña primeira vez, e viñen para aprender. Acostumadas a tecer calcetís ou xerseis para fillos e netos, non se asustan con esta moda estadounidense de cubrir edificios ou árbores con la, mesmo se atreven a máis. E se for a muller, é mellor aínda. O 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, a Praza Maior vestirase de cor morado coas pezas que se fagan durante todo o mes no Centro Cultural Uxío Novoneira. E o que vamos a facer é vestir os árboles da Praza Maior, as estatuas de os dos romanos que hai e tamén a viga, os cabalos que están postos no fondo da Praza Maior. Ademais do Yarn Bombing, 13 clubes deportivos da cidade tamén participarán no Día Internacional contra a Violencia de Xénero. A parte da pancarta que despregaron diante da Praza do Concello co alcalde de Lugo e a Concelleira de Benestar e Asuntos Sociais darán o seu apoio ás víctimas de violencia de xénero a través de manifestos e vídeos. El deporte mueve mucha gente, ¿no? Y si hay también, digamos, una educación a través del deporte, ¿no? Y yo creo que si somos consecuentes con lo que tenemos que hacer, debemos difundir ese mensaje a todo el mundo. Realmente, pues sí que estamos en inferioridad de posibilidades e oportunidades en la sociedad, en todos los géneros. Este material poderase ver o 25 deste mes na Praza de Santo Domingo. De entre os 13 proxectos, elixirase un gañador que terá un premio de recompensa. E viaxamos ao sur da provincia para facer unha parada en Sarria con noso camiñante especial. Xoan de Muxas, cheganos hoxe a riqueza natural e patrimonial deste municipio. Ola, camiñantes, non estamos pegado ao Lago dos Cisnes, estamos en Sarria, en este concello que hoxe nos vai enseñar cousas interesantes. Porque hoxe, aunque parece que estamos no verán, non, estamos xa alá polo mes de outono. Entón, vamos a camiñar e vamos a ver que nos depara este fermosísimo concello. Imos ao camiño. Bueno, caminantes, pues aquí mismo voy a hablar en castellano porque tenemos aquí a alguien que nos va a decir él desde San Sebastián. San Sebastián. Cartagena. Cartagena. Málaga. Málaga y San Sebastián. Pues con estos caminantes seguimos el camino y ojalá nos encontremos donde sea, pero que nos encontremos. ¿De acuerdo? Hecho. Venga. Seguir buen camino y ahí quedáis. Gracias. Venga, gracias. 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 Y gracias. A ti 2 besos. Venga. Seguimos. Hasta luego. Pues curiosamente, en estos lugares, aquí pasa o río Oribio. Como vedes, fai aquí unha preciosa especie de catarata, o ben Caneiro. Este río nace alá, en ese lugar que veremos no seu debido momento, chamado Triacastela. Aí xa vos enseñarei eses montes do Oribio. Vale? Seguimos o noso camiño. Camiñantes, isto que se chama a Magdalena era, alá polo século XIII, foi mandado construir por unhos monxes de orixe italiano este precioso convento, que daquela era un hospital. Ten 2 estilos curiosos, que é o gótico e o renacentista, e tamén ten algo de románico. É para ver cada detalle e quedarse contemplando estes pequenos lugares que nos deixen abraiados a nosa mirada. Cando veñades por aquí, fijadevos en este detalle. Pedriña a pedra pequeniña, cachotiños moi pequeniños, algún de 2 centímetros, inclusive, con 2 ou 3 ou 4 tipos de granito, mármol e demais, vese un mosaico curioso en estes detalles que rodea o convento que de verdad chaman a atención. Este para ver e para ver en persona. Seguimos o camiño. Vamos de peregrinos a ese Santo Cristo de Goián, que é a festa o 1º domingo de setembro. E desde ali xa despedimos o programa. Imos.
Camiñantes, como prometida débeda, estamos no Santo Cristo de Collán. Estas cruces simbolizan o Vía Crucis. E como vos digo sempre, desde aquí, desde Collán, e dígolo sempre carimosamente, moitas gracias por estar con nós e véxote sempre que te queiras no seguinte camiño. Referímonos para finalizar a un dos produtos estrela da tempada, a castaña. A chuvia non desanimou os centos de persoas que se deron cita na Festa da Castaña do Courel, que este ano cumpriu as súas bodas de prata. Nesta ocasión degustáronse máis de 700 kilos deste froito que conta co distintivo de indicación xeográfica protexida da que forma parte toda a provincia Agasa Mariña. A comarca de Quiroga, a que pertence Folgoso, é unha das máis destacadas de Galicia en canto a produción e superficie cultivada, con máis de 1.100 hectáreas de soutos. Con esta cita de outono despedímonos hoxe. Pasen unha feliz semana. Adeus. O lugar elixido non podía ser mellor. A Carroza, un dos numerosos soutos que hai na comarca onde se dan unhas das mellores castañas de Galicia. Para comprobalo, na Festa do Courel asanas como antigamente e de varios xeitos. Deste tardan un cuarto de hora en estar preparadas. Pois estamos asando as castañas, botámoslo neste cacho, chamanlle unha cacha, esta parrilla, e botámoslos aquí hasta un remecendo para que non ardian. De todas formas, o máis tradicional é as alas en tambor e con leña dos propios castaños durante uns 20 minutos. Non rebenta porque o primeiro de botalas hai que facer un lume con moita llama para que lle corta a piel e a maneira que non estupe. Se as fais con un poquinho lume, a castaña vai inflando. E o que infla, pumba. Pero para saber exactamente cando están no seu punto, nada mellor que un ollo experto. Por vista. Tú valas mirando e xa ves cando están feitas. Moitos curiosos mirando como se preparan e varios centos para degustalas, e que as de aquí saben mellor que as feitas na casa. Moito mellor, sí. Por qué? Porque vai ca leña directa e está moito mellor. Eu faigoas na casa tamén, pero non tan ben. Porque eu na casa non teño feito, non teño os apetrechos que vos teñen aquí. Faigoas nunha paellera bella que teño ali. A clave do seu sabor exquisito, ademais da preparación, é a propia variedade da castaña. Pois son un pouco máis dulces, quizás, que algunhas que hai por aí por outros sitios. Teñen unha reputación, hai que de ser máis dulces, bueno, merece a pena vir, de logo. Estas sí, mira, son pequeniñas e riquísimas. Quitáchala, pois comerei eu. Home, son as máis ricas que hai, as castañas de aquí de Lugo, do Courel, son moi ricas e é un produto máis sano que hai, sin ninguna química nin nada. Isto é natural, completamente, e ten moito éxito. A xente que as proba é moi rica e moi buena. O que ven un ano repite. Unha boa oportunidade para dar a coñecer os nosos produtos e, de paso, a nosa provincia. É a primeira vez que vengo y muy pintoresca, está muy bien, me gusta. Así, además lloviendo en el souto. Moi bien. Pero nesta festa tamén houve a oportunidade de degustar a castaña do Courel de outro xeito. Voy a probar esta. Sí, a ver qué tal está. Hay castañas. Ya que estamos en la fiesta de la castaña. Ah, no. Muy rica. En almíbar ou en crema grazas a Caurelor, unha empresa da Bisbarra que aporta valor engadido a este produto autóctono. Sacaste do común da castaña asada ou cocida, faz outros produtos que podes aproveitala, tela todo o ano, porque a castaña cocida e asada só a tes nunha temporada e así podes aproveitala todo o ano. E poden adquirila a través da plataforma de comercio electrónico da Deputación losproductosdelugo.com, promovido grazas ao Lugo 2, o proxecto medioambiental que financia nun 80% a Unión Europea. Claro.